A Xunta de Galicia e o Concello da Estrada mantiñan hoxe un primeiro contacto a nivel institucional. Era unha visita dende a Xunta de Galicia para poñerse ao día dos asuntos máis importantes que neste momento se manexan na Estrada. Algúns reiterativos, outros, por suposto, máis que reiterativos, urxentísimos, como, por exemplo, o Plan Xeral. O remate da xuntanza, o alcalde, José Antonio Dono, e o propio delegado facían a súa valoración e daban un pouco conta do que falaran. Eu quero empezar agradecéndolle ao delegado, ao señor Cores, que nos visite como si había comprometido na súa toma de posesión. E yo agradezco e ademais espero que a partir de ahora teñamos unha relación que resulte fructífera para resolver os problemas que o Concello da Estrada e a Xunta de Galicia ten. Isto eu creo que redundará en beneficio de todos os veciños e espero ademais que isto sea así. Polo pasado municipalista do delegado, sei que entende cal é a posición dos concellos, cales son as dificultades polas que pasamos os concellos, e sei que nos vamos a entender para resolver os problemas ou as solucións que se plantean entre dúas administracións, como neste caso o Concello da Estrada e o Concello e a Xunta de Galicia. Eu non vou aquí agora a relatar cousas que xa todos que conocedes todos perfectamente de cales son aquelas obras ou aquelas problemas que temos planteados a resolver desde a Xunta de Galicia aquí no Concello da Estrada, pero eu que si lle transmitín ao delegado cales son esas cuestións que ahora mismo temos encima da mesa, e espero que nos próximos meses podamos, a través das distintas consellerías, ir sacando os temas adiante. Pero dentro do que, como ben dicía o alcalde, desde a miña toma de posesión e ademais polo meu pasado e ademais polo meu, eu son municipalista ao 100%, despois de 22 anos na política municipal, a verdade é que empecé sendo un rapaz e agora con 50 anos levo 20 e tantos anos na política municipal e coñezo ben o que é a política municipal, o que é ser alcalde, ser concelleiro e sufrir un pouco. Eu creo que de algum xeito os alcaldes son, eu digo sempre, son os políticos que están máis cercanos dos cidadáns e, polo tanto, que coñecen a problemática do día, non só do Concello, sino dos propios cidadáns, que supoño que o alcalde da Estrada tamén lle pasará, que moitas veces cando chega a casa para comer, terá varios veciños ali esperando por él para plantearlle as súas demandas, non? Eso normalmente lle pasa a todos os alcaldes, supoño que aquí non será unha excepción. E a partir de aí, eu poñerme a disposición de todos os alcaldes, porque eu creo que sempre, pero precisamente a mellor neste momento, que é un momento delicado, onde estamos atravesando unha crisis importante, eu creo que as administracións teñen que estar máis unidas que nunca, independentemente dos plantexamentos e do color político de cada concello. Como ben dicía o alcalde, os alcaldes están representados democráticamente porque así o decidiron os seus veciños e, polo tanto, todo o que se le faga nese concello vai ir en beneficio de todos os veciños do concello, independentemente a quen vote cada uno. E creo que eso temos claro todos, poñerme a súa disposición e tratar de ir colaborando con eles e resolvendo fundamentalmente os problemas que temos que teñan e que dependan da delegación. É dicir, aquí supoño que hai obras importantes que se o alcalde, evidentemente, se vai a tratar co presidente da Xunta ou co conselleiro ou conselleira que lle corresponda, pero que outras pequenas cousas que dependen máis da delegación e que sepan que sempre van a ter aí para contar con o meu apoio, non? Aproveitando esta visita, que estou tendo visitas con todos os alcaldes, ben a nivel de mancomunidades ou ben a nivel a título individual, aproveitando que hoxe pola tarde tamén vou estar na inauguración da Feira de Silleda, decidín xa aproveitar o día de hoxe para estar na Estrada e agora estar tamén co alcalde de Forcarei, para tamén me vai a plantear tamén un pouco as demandas e un pouco as gestións que quere que faga eu desde a delegación territorial. E, en definitiva, iso é o que é, poñerme a disposición dele, neste caso do alcalde da Estrada, e que sepan que van a contar aí cunha persona que agora está desempeñando un cargo de representación e de coordinación das distintas consellerías na provincia de Pontevedra, fundamentalmente nos 48 concellos que me corresponden a min, pero que sepan que veño do outro lado da barrera e que, polo tanto, coñezo moi ben
como hai que funcionar e como hai que apoiar os alcaldes e os concellos. Como sabedes todos, o PSOE é unha cuestión prioritaria, non para o goberno, sino para todos os estradenses, para todos os grupos políticos, e polo tanto é un tema que queremos tratar con cuidado, non? E como xa temos dito noutras ocasións, a nosa idea é que o plan xeral de algún xeito vaya tutelado pola Consellería e que a Consellería sepa o que estamos facendo e que nos transmita pois que é o que considera que temos que modificar, porque deste xeito pois o documento que salga pois terá menos problemas a hora da evaluación que ten que facer posteriormente a Consellería. Por lo tanto, este é un tema primordial.